bambalinas. Bueno, eu creo que o fútbol no ámbito regional é moi importante porque é un pouco a maneira que teñen en moitos casos as vilas como a Estrada de ter o seu equipo nunha competición que é moi atractiva, que ten os inconvenientes que moitos xogadores teñen que compatibilizalo co traballo, entonces o nivel pois non é o mesmo evidentemente que os xogadores profesionais que se dedican completamente a isto, pero bueno, un deporte moi bonito e onde vimos todos dese deporte das rúas, dese deporte de categorías de base, que é moi bonito ir por todos os sitios de Galicia, neste caso os ambientes que hai algúns sitios que meten moita xente, tipo Vila García, Ourense, pero, bueno, Barbadás incluso, tamén para ser o campo que é, Noia, a verdade é que é un ambiente excepcional, a min é unha competición que, independentemente do preparación, do aspecto técnico-táctico, a min gustame moito, estou super pendente dela e pareceme super atractivo unha vez que estás dentro. A afición dentro dos clubes de pueblos, barrios, que importancia crees que teñen? Toda, porque ao final, os clubes viven dos patrocinios, nalgúns casos das subvencións, sen unha masa social que xustifique que xogues para eles, que poidan tamén poñer o seu grao de area, pois evidentemente non ten sentido. Por exemplo, co tema da pandemia que estaban os campos pechados era todo moito máis desenxelado, todo un poquinho máis triste. Entón, para min é o máis importante ver iso, en aficións en terceira división, ver que aparecen afeccionados por exemplo, de Vilalonga para ver un partido na Coruña contra o Silva, pois a mí pareceme, a esencia do que é o fútbol. Caraván, que tal, como te atopas? Volves outra vez aos terrenos de xogo tras esta lesión de larga duración. Como te sintes no día de hoxe? Pois moi ilusionado e con moitas ganas de volver ao terreo de xogo. Fálame un pouquiño máis, como foi o proceso de recuperación se ainda tes molestias? Pois mira, foi unha lesión lenta, non é unha lesión grave, pero foi unha lesión bastante latosa e, bueno, ao final, pouco a pouco, ainda sigo con algo de dor, pero permíteme xogar, así que, adiante. ¿Qué tal ese corte de pelo? Bueno, de barba. De barba, fresh, ¿no? Muy fresh. Dejaste de dejarte a ser hora Da Vinci. Lo que hay. Habrá que posar un poquito ahí después. ¿Viste por un día? Que yo recuerde, sí. Tengo amigos, vamos. Ya vamos, igualamos intensidad, vale, bueno. Vale, vamos, Rocky, con fuerte, venga, va. Vamos, chicos, va. Vamos, que llegó el bicoño. Vamos, chavales. Va. 1, 2, 3. Estamos relacionados co deporte porque o día 4 de febreiro é o Día Mundial contra o Cancro. Entonces, como por exemplo o fútbol é o rei do deporte, pois visibilizamos máis a Asociación Española contra o Cancro. Nos parece moi importante que a xente sepa que estamos aquí para poder axudala e queremos mandar un mensaxe positivo, sobre todo positivo. Como pode apoiar a xente as asociacións contra o cancro? Pois o primeiro que poden facer a xente é facerse voluntaria, porque todos os cartos que os voluntarios aportan van para os enfermos e para as familias.